Señores, Benito Martínez, capitán, ás ordes de Su Majestad Católica, volve estar aquí presente un ano máis. Chegan as novas, que dende Compostela aproxímase a Grande Armée. O exército da hidra napoleónica pretende cruzar aqueste río e o 8 e o 15 de marzo o pobo reunido e organizado, o exército popular de Trasteza, logrará deter a un exército que non coñece a derrota en toda a cristiandade. O 8 e 15 de marzo en Ponte Ledesma, nas Ribeiras do Ulla, quedan as vosas mercedes de todo o reino de Galicia convocados. Será unha xornada gloriosa. E farémolo polo rei Fernando VII e polo glorioso batallón literario. 8 e 15 de marzo en Ponte Ledesma. As ordes.